Hola, boa tarde. Escoítase. Escoítase, ben? Sí. Sí, sí. Ben. Bueno, antes de nada, espero que todos e todas os que estades aí ao outro lado da pantalla estades todos ben. Bueno, primeiro decir que somos todos os profesionais que estamos aquí, os profesores, somos profesores de carácter presencial e, polo tanto, quizáis a través deste novo medio, non? Así en streaming, pois non podamos chegar a transmitir o todo ben que nos gustaría, non? O que queremos explicar. No meu caso, son profesor do ciclo formativo da familia profesional de actividades físico-deportivas. Nesta familia profesional de actividades físico-deportivas existen tres ciclos, un superior que é acondicionamento físico, outro que é un ciclo medio de conducción de actividades no medio natural e o último que é o que impartimos neste centro, que é o ciclo en animación, de ensinanza en animación sociodeportiva. Vou compartir unha presentación. Ben, unha primeira cousa que me gustaría comentar, facer unha pequena reflexión en relación ás miña experiencia ao longo de todos estes anos como profesor deste ciclo, e é que se algún de vos ten algún tipo de interés en facer este tipo de ensinanza, desta profesionalización, ten que pensar en realmente cal é a salida profesional, non? O ámbito no que vai a desenvolver a súa labor profesional. Posto que moitas veces tratamos de elixir este tipo de ciclo por gustos de hábitos, de vida, de preferencias de ocupación de ocio, non? Persoas que lles gosta moito a práctica deportiva consideran facer este tipo de ciclo polo seu gusto, polo deporte. Sin embargo, despois pode ser que o ámbito profesional no que vai a desenvolver a súa labor pois non sea acorde ás súas expectativas, non? Entonces, evidentemente, se me gusta o ámbito da actividade físico-deportiva é unha boa opción, pero temos que saber en que ámbito profesional nos imos a mover, non? É importante. Polo tanto, aí temos. O primeiro que sería moi interesante sinalar é cales son as saídas profesionais do ciclo formativo. Os ámbitos nos que podemos traballar, vedes aí unha redacción que están recollidas no currículum e as ocupacións e postos de traballo, pero de forma así xenérica podemos dicir que podemos traballar en empresas privadas de servicios deportivos que prestan servizos a nivel privado e a veces en administracións que xestionan instalacións de carácter municipal, non? Podemos traballar incluso en asociacións deportivas, podemos traballar incluso en empresas de carácter turísticas, levando a cabo actividades de ocio e deportivas en complexos turísticos, en campings, en balnearios e en outros tipos de centros como centros xeriátricos de carácter social ou federacións deportivas, non? Independentemente de todas as opcións de traballo que se poden desenvolver, a máis característica, pola experiencia e o tempo que levamos neste ámbito, suele ser pois o de a actividade de desenvolver como adestrador ou como monitor en diferentes escolas deportivas ou actividades deportivas que se desenvolven nestes ámbitos que falábamos. Ás veces os técnicos superiores en animación sociodeportiva poden chegar a desenvolver actividades profesionais que están por encima, digamos, por niveis superiores ao de monitor deportivo, como pode ser actividades de coordinar actividades deportivas dentro dunha empresa ou dun concello, non? Tamén destacar que, ademais de traballar por conta allea para diferentes empresas, clubes, concellos, tamén tedes a opción de traballar por conta propia como autónomos ou montar a vosa pequena empresa. Se xa temos máis ou menos claro os postos de traballos que podemos optar, sería interesante saber agora pois que é os contidos, non? que vamos a desenvolver ao longo deste ciclo, non? O ciclo superior está estruturado en 2 cursos, primeiro e segundo curso. O segundo curso, como comentaba antes o director, hai unha parte que é o terceiro trimestre, que en lugar de ser presencial no centro, se realizan unhas prácticas nos centros de traballo, no centro determinado,
e ao mesmo tempo de forma paralela se desenvolve outro dos módulos, non? Que é o proxecto de ensino en animación sociodeportiva. Non? No primeiro curso, se vedes aí o cadro, temos unha serie de módulos, o que vos aí na ESO e en bacharelato chamades materias ou asignaturas, aquí chamámoslo módulos. Non? Temos 3 módulos, os 3 primeiros que vedes aí, que pon actividades físico-deportivas de implementos individuais e xogos, son módulos que teñen unha característica común porque teñen certa especialización nos deportes ou actividades concretas, vale? Son contidos en sí mesmos que logo eu vou aplicar na miña labor profesional. Por exemplo, actividades físico-deportivas de implementos, pues, desenvolveremos actividades como poden ser os deportes con raqueta ou pala, como pádel, tenis, e que en sí mesmo constituen os contidos dunha escola deportiva que eu podo desenvolver. O mesmo pasaría con deportes individuais e o mesmo pasaría cos xogos e as actividades físico-recreativas. Logo temos un cuarto módulo que vedes aquí, valoración da condición física. Imos ir pasando para que vexades imágenes. Aquí vedes imágenes de as actividades físico-deportivas con implemento. No noso ciclo impartimos actividades relacionadas co tenis, o pádel, habilidades sobre rodas, como pode ser a patinaxe, xoque sobre patins, e logo, sin profundizar en gran medida, pois outros deportes con implemento, como pode ser o golf, o béisbol, etc. Nestes módulos, o obxectivo é aprender a poder desenvolver un programa de aprendizaxe destes deportes, dirixilo e executalo, vale? Digamos que o obxectivo é o mesmo, pero con diferentes modalidades deportivas. En actividades físico-deportivas individuais, como vedes aí, pois se imparten actividades relacionadas no ámbito acuático, como a natación, ou actividades de carácter recreativo, actividades relacionadas con salvamento acuático, atletismo, iniciación ás habilidades atléticas, e estos 3 contidos son os que de maneira prescriptiva establece o currículum. Logo nos deixa os centros opcións a elixir outras actividades e nos incluímos, por exemplo, a iniciación ás habilidades gimnásticas. Non? Outro módulo que decíamos que ten un contido propio para o desenvolvemento da actividade profesional son os xogos e actividades recreativas, na que se trata de que adquirades coñecementos en desenvolver diferentes actividades utilizando o xogo como medio e en diferentes entornos, vale? Dende actividades para nenos pequenos, como actividades en campamentos, en colonias, en escolas deportivas, no medio natural, con persoas maiores, etc. Vale? Este outro módulo de primeiro, valoración da condición física, é un módulo que ten un componente tamén, digamos, transversal. Para nos desenvolver a nosa práctica profesional necesitamos ter coñecementos do corpo humano, do seu funcionamento e de certas bases biomecánicas, non? Por exemplo, nos deportes como víades antes, nos deportes con implemento, se nos imos a impartir unha actividade determinada, temos que coñecer, pois, de alguma maneira, algunhas bases biomecánicas para poder ensinar o xesto técnico, non? Entonces, imos ter aquí coñecementos de carácter anatómico, como decimos, biomecánicos, para desenvolver esas progresións de aprendizaxe naqueles outros módulos e ao mesmo tempo para desenvolver un contido propio deste bloque que sería pois o adestramento da condición física, vale? E a valoración da condición física. Digamos que este bloque ou este módulo danos coñecementos para facer labores de adestramento deportivo ou de exercicio nun gimnasio, por exemplo, non? E neste módulo incluíse tamén un contido interesante que tamén ten un carácter transversal que é como actuar ante un accidente e as primeiras intervencións, os primeiros auxilios. E os dous últimos módulos de primeiro son tamén dous módulos que teñen certo carácter transversal, podemos decir, porque o primeiro sería metodoloxía, que metodoloxía, se temos que buscar unha palabra para explicar que aprendemos con este módulo, é o como. Sempre que falamos de desenvolver algún tipo de programa, sea programa ao longo dun ano de unha escola deportiva ou a propia sesión, como imos facer eso, como imos ensinar, que metodoloxía imos empregar, como imos a comprobar se cumplen ou non os obxectivos, todas estas preguntas as responde pois este módulo, non, de metodoloxía. E formación e orientación laboral é un módulo que nos aporta coñecementos tanto para a nosa incorporación ao ámbito laboral, porque vamos a adquirir coñecementos sobre o dereito do traballo e a seguridade social, contratos de traballo, procura de emprego, pero tamén nos dá coñecementos para, no caso de traballar por conta propia ou xerar unha pequena empresa, pois ter coñecementos neste sentido. A continuación pasamos así rapidamente para ver un pouquiño os módulos de segundo curso, vale?
Se antes tivemos actividades físico-deportivas individuais e de implemento, aquí aparece un novo contido que son as de equipo, vale? De forma prescriptiva, é dicir que é obrigatorio impartir, temos o voleibol e o baloncesto, e nós incorporamos o balonmán e o balonpé, fútbol sala e fútbol, non? Por ser deportes que socialmente na nosa contorna pois son moi practicados, non? E demandados. Actividades físico-deportivas para inclusión social consiste en adquirir coñecementos para poder programar e executar programas en sectores de poboación determinados cunhas características particulares, non? Persoas maiores, persoas con calquer tipo de diversidade funcional e persoas en risco de exclusión social. Este módulo caracterízase xeralmente, a profesora deste módulo fai unha labor superinteresante porque non este ano, polo problema que temos coa COVID, pero xeralmente tratamos de facer moitas actividades de carácter práctico intervindo directamente con poboación destas características. Non? Actividades de lecer e tempo libre, isto podemos considerar en segundo como un módulo continuación do que decíamos en primeiro de xogos, porque está enmarcado dentro do sector da animación. Si no de xogos de primeiro adquiríamos coñecementos de como facer este tipo de xogos en diferentes ámbitos, neste pois, vai un paso máis alá e é planificar ou desenvolver eventos relacionados coa animación, como pode ser algún tipo de festa, actividades no medio natural, excursións, saídas en hotéis, etc. Dinamización grupal é un módulo que o que nos trata de aportar é que adquiramos habilidades para traballar en equipo. Traballar en equipo para traballar en equipo nós cos nosos compañeiros no ámbito laboral e tamén para volcar estas habilidades de como liderar equipos cos nosos propios alumnos cando estamos impartindo as nosas sesións ou os nosos programas, non? Así como aplicar estrategias para solucionar calquera tipo de conflicto. Estes dous módulos tamén están presentados de forma paralela porque teñen certa relación. Vale? A planificación de animación sociodeportiva é un módulo que o que pretende o que o alumno sexa capaz de levar a cabo pois, un proxecto, por exemplo, de desenvolver un proxecto para montar un clube deportivo, unha asociación ou unha empresa dentro do sector. Vale? Entonces, neste módulo, pois, tens que adquirir as habilidades para facer un análisis da contorna, establecer pois, unha intervención, a facer un análise da competencia, pois os produtos, os servizos que te queres prestar, os procesos, etc. etc. Evidentemente, neste módulo céntrase máis na parte técnica deportiva e ten como soporte o módulo que vedes aí á dereita, que é a Empresa Iniciativa Emprendedora, que nos dá os coñecementos de carácter técnico para poder desenvolver pois, o proxecto, non? Como se é a estrutura dunha empresa, tipos de empresas, componentes dunha empresa, como en que consiste un proceso de marketing e todos os procesos, non? Como levar a cabo un proceso de viabilidade económica e todos estes coñecementos os volcamos na planificación da animación sociodeportiva. E xa para rematar, todos estes módulos de segundo que acabamos de citar se ven hasta finales do mes de marzo e desde finales de marzo hasta mediados de xuño entraremos nos períodos da formación en centros de traballo que, como eu comentaba antes o director, pois sería volcar a nosa ou interactuar no ámbito laboral e facer unhas prácticas reais, tutorizadas por un tutor na empresa e un tutor do centro que fai o seguimento, e durante esta fase de formación en centros de traballo pois se desenvolve un último módulo de corta duración, que é o proxecto de ensino en animación sociodeportiva, que é facer pois, simular un pequeno proxecto que teóricamente poderíamos levar á práctica sobre pois, por exemplo, unha pequena empresa ou unha intervención parecida pois, nun entorno productivo. Non? Con isto remataríamos os contidos. E, por último, bueno, comentarvos que, independentemente de que o ciclo formativo ten un fin en sí mesmo, quere dicir que con este ciclo nós nos podemos incorporar ao ámbito de traballo, xeralmente todas as persoas que se incorporan ao ámbito de traballo si poden o fan relacionado con algunha experiencia persoal nun deporte ou ben, unha vez que están traballando, se especializan máis nese ámbito. Por exemplo, alguén que fai este ciclo e acaba traballando nun gimnasio, normalmente suele facer cursos de especialización relacionadas cas actividades de fitness que vai a facer nese gimnasio. Non? E outra opción que cada vez é máis común no noso ciclo é que moitas persoas, despois de facer estes estudos, porque lles gusta este ámbito e queren profesionalizarse máis todavía, pois incluso pois logo acceden pois a tamén estudios universitarios, non? Como pode ser o grado en Ciencias de Actividade Física e Deporte.
E bueno, non sei se logrei máis ou menos explicar todo neste tempo, e se tedes algunha dúbida ou queredes que comentemos algo, pois aquí estou. Estupendo, entonces se non hai ninguna dúbida, ou moi ben me expliquei eu, ou moi pouco interés hai neste ciclo. Entonces, espero que sea polo primeiro, vale? Moitas grazas a todos e a todas.